Desesperados e incomunicados, así din estar os veciños deste vial, o Camiño do Sarxento. Tengo que coger un taxi abajo, arriba, la compra, el butano. Si quiero salir me tienen que venir a buscar. Estamos incomunicados total. Contan que levan así desde comezos do verán, que foi cando se formou esta fochanca de grandes dimensións. Esto lleva así 4 meses y 10 días con hoy. Pero aquí no hacen nada. Vienen, miran, vienen, pero nada. Mesmo contan que neste tempo xa hai que dar conta de danos persoais. Venía corriendo, habían puesto el cemento con un plástico negro que sobresalía medio metro, se enroscó con el viento, tropecé ahí, caí y no me maté de milagro. Fartos da situación, para facerse escoitar, decidiron cortar a estrada principal de Xoane durante media hora todos os días. Mentras non se poida circular polo camiño camiñando e poidan subir os coches, non vamos a parar. Desde o Concello de Ferrol informáronnos de que está previsto que este mércores comecen as obras.